Ben, bo día. Bo día a todos, moitas grazas pola presenza. Nesta terceira xornada dentro do ciclo que chamamos Pensar o mundo desde Galicia, que, como saben, quizáis xa todas estas alturas, forma parte do espiñazo central da conmemoración dos 40 anos do Consello da Cultura Galega, non? Cando afrontamos esta conmemoración, decidimos que a parte principal dela, que dura ao longo de todo o ano, toda a conmemoración naturalmente dura o ano enteiro, pero que a parte central dela estaría dedicada àquilo que forma parte máis importante dentro da misión que nos temos, non? Que debería ser, por tanto, unha actividade que se centrase na reflexión, no debate, sobre que? Escollemos 8 temas importantes sobre os que, de alguna maneira, xa tiñamos algúns antecedentes, pero que, en calquera caso, son temas que ocupan e preocupan dentro do mundo contemporáneo, non? Para iso, decidimos que estivesen sempre dados da man, por un lado, persoas significativas dentro do ecosistema cultural galego, pero, naturalmente, sempre coa presenza de personalidades relevantes para cada unha das temáticas afrontadas dentro do panorama internacional, non? E tamén quixemos, posto que se trataba dunha conmemoración dos 40 anos, que a coordinación de cada unha das 8 sesións estivese na man de algunha persoa que tamén fora significada no pasado ou no presente dentro do Consello da Cultura Galega. Naturalmente, é unha honra e un agradecemento especial o que quero manifestar a Ramón Maiz, que se fixese cargo da coordinación e da presentación e de conducir en toda a súa extensión a xornada de hoxe. El non soamente é un colaborador continuo e atento e xeneroso do Consello da Cultura Galega día a día, tamén no presente, sino que tamén no pasado el foi o coordinador da sección de pensamento. Nesta casa seguimos aínda hoxe exhibindo orgullosamente os 2 ciclos dos sentidos da cultura, así como as publicacións a que deron lugar. Por tanto, grazas, Ramón, unha vez máis, por aceptar ser unha das 8 persoas encargadas de conducir estas pequenas naves para o ciclo completo Pensar o mundo dende Galicia. No programa que teñen aí, teñen listados da parte de atrás os 8 temas escollidos. Xa ata agora fomos falando da información no mundo da posverdade, fomos falando do humanismo e tecnoloxía, hoxe toca a calidade da democracia, e logo aínda seguiremos mes a mes co galego diante do desafío da globalización o galego e as sociedades multilingües dentro dos desafíos do mundo contemporáneo, tamén sobre os feminismos e os seus retos de futuro, sobre a sustentabilidade, sobre o difícil equilibrio entre a conservación do territorio, a conservación do patrimonio e da identidade, sobre todo coas agresións que sofre o territorio como consecuencia tamén do chamado progreso, e tamén dos modelos para unha economía da cultura. 8 temas para 12 meses, dirán, non cadra, pero claro, hai meses que son meses prácticamente inexistentes, non? Vexase que o mes de decembro ou o mes de agosto, por poñer 2 exemplos que a calquera se alcanzan. Por tanto, son 8 sesións ao longo deste tempo. Sen máis, grazas a todos os que nos acompañan
na celebración, como digo, dura todo o ano. Naturalmente, grazas aos que estades aquí presentes na sala, pero tamén os que se irán incorporando logo o día, pero tamén os que nos seguen por streaming e os que nos seguirán, porque, como saben, e esa é unha advertencia que hai que facer a todos os programas quedan grabados e quedan sempre disponibles para o futuro no noso web, en acceso libre, e tamén, naturalmente, de maneira moi especial, as persoas que convidadas por Ramón Maiz e por min mesma, pois, seguindo o seu consello, naturalmente, aceptaron participar na xornada de hoxe e tamén reitero as grazas moi cariñosas e moi especiais a Ramón unha vez máis. Acaba de entrar agora o primeiro ponente de hoxe, pero aínda tardaremos uns minutos en chamalo a esta mesa. Moitas grazas tamén por estar aquí. Pois moitas grazas, Presidenta, polo acubillo que se dá sempre ás miñas iniciativas e as propostas, e para min é unha honra colaborar co Consello, como foi durante moitos anos. E neste caso, pois, traendo un tema e poñendo riba da mesa sobre a calidade da democracia, que ten unha actualidade e un relevo extraordinario tanto desde o punto de vista político como intelectual. Como xa se comunicou, pero teño que insistir nesto, por últimos problemas de enfermidade, o profesor Alcántara non vai poder asistir, e, polo tanto, a sesión da mañán a compartiremos o profesor Villacañas, que dará a ponencia sustantiva, e eu farei unha presentación, pero un pouco máis longa, a vida conta de que coñezo as posicións e teño falado cas diversas ponentes e o ponente, e, polo tanto, para dar algunha pincelada, máis que un saúdo e unha presentación. Na sesión da tarde, si se mantén, as intervencións de Cristina Ares, Cristina Monge e Ruth Ferrero, en redor de diversos aspectos sobre a calidade da democracia, e terá un formato xa máis de mesa redonda, aínda con intervencións sustantivas por parte das ponentes, e estas son as novidades. Con meu agradecimento pola vosa presenza, pois agardo que o interese da sesión non desmereza as expectativas depositadas nela. Moitísimas grazas, Presidente. Moitas grazas. Vale, moi. Chamamos.